Hola rapazada, como estamos? Pois ben, como xa traballamos sobre os elementos básicos que eran o punto e a liña, hoxe tócanos as texturas. Bueno, entón, poreivos, como estes días, un pequeno PowerPoint explicando e despois o exercicio que teredes que facer, que penso que vai ser moi entretido. Será o exercicio de toda a semana, vale? Só vos mandarei este exercicio desta semana, de acordo? Bueno, por certo, están a pasar algunhas láminas desas de liñas voluntarias, aínda que daban por pasar. Noraboa, seguide traballando así que podemos. Veña, pasamos a falar de textura. Pois a textura. E a textura que é? Pois a textura é a apariencia dunha superficie. Como elemento plástico, pode enriquecer a expresividade dun plano ou ser un elemento de configuración dunha composición. Que tipos de texturas temos? Por unha banda temos texturas táctiles e texturas visuais. E por outra banda temos texturas naturais e texturas artificiais. Que son as texturas táctiles? Pois é aquilo que se percibe a través do tacto, xa o di a palabra, e tamén a través da visión, ao tocar e observar superficie dos obxectos. Os obxectos poden ter relevo, poden ser suaves ou poden ser rugosos, porque cada materia ten unha textura diferente. Neste caso, temos a pel dunha laranxa. Ainda non a tocamos e xa sabemos que vai estar rugosita. As texturas visuais son a representación por medios gráficos das texturas táctiles. Por eso podense chamar texturas gráficas. É dicir, vou transformar a algo bidimensional, é dicir, a algo en papel, unha textura táctil. Vemos aquí distintas representacións. Estas representacións dannos sensación de textura. E despois tiñamos texturas naturais e artificiais. As naturais, aos que pertencen aos elementos da natureza, como a pel dun elefante, a superficie dun pétalo de rosa. Vemos aquí a madeira, ten unha textura característica natural. E, por outra banda, as texturas artificiais, que son as que estruturan a superficie do material con que están fabricados os obxectos. Os obxectos que nos rodean son texturas artificiais. Por exemplo, as paredes, papel de regalo. Un rallador, que vemos aquí, ten unha textura característica artificial. Ben, e todas as texturas que fan? As texturas transmítennos e prodúcennos emocións. A textura dos obxectos influe nos sentidos, nos nosos sentidos, e crean correntes de atracción ou todo o contrario, poden nos producir repulsión, rechazo, dependendo das características e as impresións visuais táctiles e os distintos efectos. Por exemplo, vemos aquí madeira, barro, grava, céspede. Haberá cousas que nos inspiren máis ou menos. Por exemplo, o céspede probablemente nos inspire a tumbarnos e a grava menos. Entón, produce un pouco de rechazo. Por exemplo, aquí vemos unha superficie de textura lisa e uniforme, parede de hormigón, que nos vai producir sensación estática. Nin frío nin calor, máis ben frío, de feito. Sen embargo, unha textura rugosa e irregular de cores vai nos chamar máis atención e produce ese efecto de movimento, ao contrario que a parede de hormigón, que era algo estático, isto dá sensación de movimento. As texturas táctiles toman moito protagonismo no deseño de interiores, na arquitectura, na escultura, no textil, tamén en pintura, inda que o relevo ás veces non é tan evidente. Vemos aquí un reloxo con textura de Philip Starck. Tamén as esculturas de Henry Moore, coas súas texturas, e as alfombras de Nani Marquina, que é unha especialista de facer alfombras con distintas texturas. Con respecto á escultura, a expresividade dunha obra escultórica está moi relacionada coa textura da súa superficie. Vemos aquí o peine do vento de Chillida,
inda que non o toquemos, xa sabemos que ese peine vai estar rugoso, está ao lado do mar, é acero, o acero ten ferro, o ferro oxídase, entón xa sabemos que esa superficie vai estar rugosa. Na pintura, as e os artistas tratan de representar nun plano bidimensional, porque un lenzo non deixa de ser unha superficie bidimensional, representan sensacións táctiles nos obxetos da realidade. Vemos aí estas verduras, esa cenoura que sin necesidade de tocala, porque obviamente un lienzo será un óleo, xa nos imaginamos que esa cenoura vai estar rugosa. É unha representación, o mellor tocamos e non ten o tacto dunha cenoura, pero a súa representación sí nos vai evocar esa textura. É especialista en manexar as texturas, porque sobre todo as e os artistas máis contemporáneos son expertos en converter esta textura no seu principal medio de expresión. Vemos aquí un exemplo de Antonio Tapies con distintas texturas. Pois con isto, agora vamos explicar a tarefa desta semana. Pois a tarefa que temos que facer esta semana chamase traducción de texturas. Vale, segundo vos acabo de explicar, as texturas táctiles son as que podemos tocar. E as texturas visuais ou gráficas son a traducción de determinadas texturas táctiles a elemento gráfico. Entón a nosa lámina vai ser eso, traducir determinadas texturas táctiles a visuais. Entón, temos que preparar a nosa lámina. Temos lámina, facémolo nun folio. Entón, como vedes aquí, exemplos. Primeiro de todo, facer o noso recuadro de 3 cm, como sempre. Neste caso, na parte de arriba, ademais, faremos unha fila d'1 cm de ancho para poñer os títulos. Despois, dividimos a lámina verticalmente pola metade e a primeira fila de título tamén a dividimos pola metade. De acordo? Despois, esas dúas columnas que nos quedan, dividímolas tamén a metade, pero non dividimos a liña de título. De acordo? Vos fixades, chegamos desde o final da liña de título ata o recuadro. E despois só nos queda dividir en partes iguais o espazo entre a liña de título e o recuadro. Entón, eu faría mediatrices, divido a metade, o espacio que me queda mediatriz, divido a metade. E consigo 16 rectángulos iguais. Pois unha vez que teño a miña lámina preparada, tócame que? Poñerme coas texturas. Entón, faremos nos títulos. As dúas primeiras columnas van ser texturas naturais e as dúas segundas van ser texturas artificiais. Vale. Entón, collerei texturas naturais. Primeira columna, pego 4 texturas naturais. De acordo? Pode ser calquera cousa que teñades na casa, texturas naturais. Non ides ter cunchas, probablemente, pero follas de plantas, sí que teredes. Algúnha plantiña, ou mellor algún anaquiño de grava, non sei, pero seguro que atopades texturas naturais. Entendemos que o algodón, sempre e cando non sexan os comodíns estes planos, o algodón tamén é algo natural. De acordo? Entón pegamos 4 texturas naturais e na segunda columna, que facemos? Traducimos esa textura táctil a algo gráfico. Así que traducimos debuxando. Pasamos á terceira columna, que xa se titula textura artificial. Entón pegamos 4 texturas artificiais. Esas 4 texturas artificiais que poden ser? Pode ser, non sei, pois espaguetis, pasta de espirais, que máis pode ser? Un trozo de papel arrugado, un trozo de plástico, non sei, calquera cousa que vexades que é artificial. Terceira columna, repito. E na cuarta columna fago a traducción gráfica desa textura táctil artificial. De acordo? Entón, non vos preocupedes, vou vos deixar exemplos de láminas colgadas, vale? E nada máis. Entón, preparade, esta vai ser a tarefa desta semana. Unha lámina, un exercicio solo. Veña, podemos. ¡Ánimo!
Bicos, chao, chao, chao.